O pingüín Valentiño decidiu facer o camiño. O día de partir, ninguén lo foi despedir. Saíu pimpante e lixeiro, con a cantimplora e co sombreiro, as mans nos petos e un pano amarelo. Mais, na metade do sendeiro afociñou con Outeiro. O camelo, sempre locuaz, observou moi pertinaz: A onde vas, bo amigo, sen bordón e sen abrigo? Cubriuno cunha capa e obsequiouno cunha caixeta. Un pouco menos lixeiro, coa cantimplora e co sombreiro, unha man no peto, un pano amarelo nos ombreiros, unha capa e aferrado á caixata. Seguiu feliz e divino o pequeno peregrino. Bo camiño, Valentiño! Ao subir unha cuiña, recoñeceuno Cateliña, a hipopótama amigable. Díxolle con voz amable: Vas así? Non hai quen o entenda, sen bolsa e sen merenda. Deulle unha mochila das boas e unha empanada de iroas. Máis pesado que lixeiro, coa cantimplora e co sombreiro, unha man no peto, un pan amarelo nos ombreiros, unha capa aferrada na caixata, cunha mochila das boas e unha empanada de eiroas. Así seguiu, firme como un piñeiro, o noso pequeno romeiro. Bo camiño, Valentiño! Andaba contento e louzán cando atopou a Cibrán, mais por sabio que por vello deulle o mono este consello: Se lonxe queres chegar, anteollo e o compás has de levar. Regaloulle uns de prata do tesouro dun pirata. Cheiño coma un roupeiro, coa cantimplora e co sombreiro, unha man no peto, un pano amarelo nos ombreiros, unha capa aferrado á caixata, co unha mochila das boas, unha empanada de iroas, o compás dun pirata e un anteollo de prata. Así seguiu paseñiño o pequeno peregrino. Bo camiño, Valentiño! En cada etapa da viaxe aumentaba o equipaxe, mesmo había unha fila para encherlle a mochila. Chismes abondos levaba e que nada lle faltaba. Maiores e pequeniños desexábanlle ao peregrino: Bo camiño, Valentiño! Enriqueta, a xeneta, regaloulle unha raqueta. A orangutana Basilia as fotos da súa familia. E Filipe e Marceliña porcelana da máis fina. O noso alegre pingüiriño, cargado como un burriño, non podía dar un paso con todos os, por si acaso, con peso ata o pescozo, tal como un tentemos, bailou e bambeou e no chao acabou. Cos pés cara ao ceo e as costas no terreo, pensaba o coitadiño que era a fin do seu camiño. Atopouno así Timoeto o xabarí e, cun sorriso traveso, liberouno de tanto peso. Valentiño botou un suspiro satisfeito e agradecido e regaloulle ao momento todo o seu cargamento. Así marchou lixeiro, coa cantimplora e o sombreiro, as mans nos petos e un pano amarelo, directo cara ao seu destino. Bo camiño, Valentiño!.